Bueno, bons días a todos. De entrada, gracias ao alcalde e a toda esta xente por invitarnos a participar dunha festa tan tradicional e tan particular. Debe ser a terceira vez que veño aquí. E o que quería salientar é que, bueno, desde o goberno da Xunta estamos tratando de recuperar a xestión activa dos hortos de Castiñeiro. O castiñeiro é unha especie relevante non só económicamente e ambientalmente, sino que culturalmente, principalmente por Ourense, eu son do Carballiño, así que tamén me toca. E o castiñeiro sempre en Ourense ten un arraigo especial respecto a outras frondosas. E aquí temos unha mostra desa colaboración cos propietarios, que é unha agrupación forestal de xestión conxunta. Vexo por aí a presidenta, tamén aquí a Paco Mejide e o propio alcalde, que lle deron un pulo. A Xunta o que puso foi a parte económica e digamos, a parte de procedimento para conseguir estabilizala e constituíla. É unha agrupación importante, son máis de 100 hectáreas e máis de 114 propietarios, e temos agora unha inversión iniciada de máis de 380.000 euros, ou por aí anda, que se desenvolverá ao longo do 2026 para adecentar eses outros. E o que me interesaba salientar é un pouco ese liderazgo local por parte dos propietarios, dos veciños, que é o importante para apoiar desde as institucións, tanto desde a administración local, concellos de Diputación, como a Xunta de Galicia, porque eses liderazgos son os que fan posible recuperar a xestión activa do noso territorio, que é fundamental e é a mellor medida de prevención de cara aos incendios, como vimos este ano, por desgracia, nesta provincia. Por lo tanto, reconocer a labor e a capacidade de organización deses veciños, deses propietarios, e animar a todos os presentes e a alcaldes de outros concellos que vexo por aquí a aproveitar a orden de axudas para a constitución de agrupacións forestais, porque entendemos que a forma de solucionar un problema estrutural grave como é o da pequena propiedade e o abandono da nosa naturaleza. E nada máis, esperemos que o tempo nos acompañe.